Cando o reloxo marca esta hora e sendo xoves, xa saben que aquí en Pontevedra na Onda falamos de medio ambiente e de ecoloxía e hoxe facémolo con Rubén Portas. Moi bo día. Hola, bo día. Imos empezar unha nova etapa. Rubén propúxome falar de novas cousas nesta sección. Imos ir coñecendo cada semana diferentes animais ou diferentes grupos de animais que el nos vai a chegar incluso con sonidos, me prometiches, así que non te esquezas deso. Que va, que va. Pero para abrir esta nova etapa imos falar un pouco de algo máis xeral, imos centrarnos nos rastros e nas pegadas que deixan estos animais que semana a semana iremos coñecendo e nos métodos de detección e de rastrexo da fauna. Empezamos por aí, fai a introdución que ti queiras para que saibamos en que consisten estes métodos e sobre todo para que sirven. Bueno, moitas veces a xente pois acude ao monte a ver fauna silvestre, pois intenta ver un corzo, un xabarín ou que sexa. E bueno, as especies pois son bastante difíciles de localizar, de detectar ou de observar. Bueno, pois os científicos o que fan pois para diagnosticar a súa poboación e poder observalas pois o que fai é buscar certos sinais, pegadas, rastros que deixa a fauna. E bueno, é un pouco do que quería falar hoxe. Cales son os sinais e cales son as claves para observar a fauna silvestre. Entón, eu sen saber nada, entendo que o primeiro que hai que saber é onde e cando mirar. Sí, ¿Sí? Exactamente. Onde e cando mirar. E bueno, tamén escoller un pouco os lugares. Hai especies, pois, por exemplo, que son máis de bosque, especies que son máis de climas abertos. Bueno, hai que saber buscar un pouco cada animal no seu entorno. E isto que nos vas a contar pode o facer calquera afeccionado ou son técnicas de xente que se dedica únicamente a este estudio? Digo por se xente que nos escoita e resulta interesante que queres sair un día ao noso monte a observar. Bueno, en principio, pois, todos os aficionados empezan polo nivel máis básico. Ver, escoitar, aprender, ler guías, bueno, intentar informarse un pouco máis. E sempre que pois vai aumentando a tua curiosidade e os teus coñecementos, pois xa vas vindo experto. Non fai falta ser científico nin traballar nunha estación biolóxica para pois ter un certo nivel de coñecementos. Entón, por exemplo, en que nos temos que centrar? Donde mirar e cando mirar, pero tamén que mirar? Cales son as pistas que deixa un animal no monte? Serán variadas? Sí, bueno, entre os principais señais que nos servimos, por exemplo, para detectar os mamíferos, están os excrementos, algo que tan asqueroso que nos pode resultar, sí. Pois, actualmente, ainda era dos en día, pois, é un dos principales sinais para saber que a presencia dunha especie. Tamén están as pegadas, ainda que é un pouco máis complicada porque normalmente hai moitas especies que se solapan e teñen unha pegada moi parecida. E outros sinais variados, por exemplo, como as fozaduras que deixa o xabarín, as rascaduras que deixa o lobo ou as marcas que pode deixar o corzo nas árbores cando frota os cornos, que en este caso sería o macho. Isto sírvenos para localizar animais, pero tamén para descubrir máis información, danos pistas dos seus hábitos de vida, de como se moven. Sí, por exemplo, pues, as fozaduras do xabarín, tú sabes que ese animal estuvo comendo en unha zona que está alimentando. O que quería falar tamén é, ante todo, cando saes ao campo hai que ter uns principios éticos. Aí sale xa o principio ético, claro que sí, que xa me esqueceu de preguntalo. A ver, contanos. Que o principal é non molestar a fauna ni modificar o entorno no que nos movemos, pois cando nos acercamos ao niño dun ave sin tipo de precaución, entrando, pois rompendo ramas e tal, cando nos vamos, pois esas ramas rotas nos deixamos como un rastro de dolor, o que pode facer é atraer depredadores pois que lle acaben depredando os ovos ou os poliños, no caso que xa tiña polos. E hai que ter un pouco cuidado, porque hai artigos, por exemplo, que demostran que en épocas de afluencia masiva a espacios naturais como o Somiedo, os osos realizan desplazamentos ata 30, 40 kilómetros en busca de tranquilidade. Simplemente o mellor xente paseando polo campo e falando pois con voz alta, sin manter silencio, ou adentrándose en camiños que non debe, todo ese tipo de asuntos un pouco delicados. Pois son cuestións que tamén hai que ter en conta. E se volvemos ao tema das pegadas, hai tácticas para recoller. Como se poden recoller as pegadas? Sí, bueno, hai tácticas... Digo por aprender, ves que me interesa moito a mí. Sí, hai tácticas para ter ese tipo de pegada na casa e lembrarse cando a ves, pois... o que se pode facer, sobre todo son talleres moi comuns para aficionados, e cando un se topa cunha pegada no campo, pois poñer unha especie de círculo ao redor aberto e verter escayola. Escayola esa, unha vez que endurece, pois tes a pegada perfecta a ti na casa e pode reproducila cantas veces queiras. Eso sí, é complicado, por exemplo, diferenciar a pegada dun lobo da dun can, a da marta da garduña e a bisonda de turón. O sea que as pegadas tampouco son a panacea, son delicadas e para certas especies pois non sirven para identificalas. E se nós nos animamos agora a xente que nos escoitou, un bon día sair ao campo, ver, observar, en esta zona, na nosa zona que nos movemos, que poderíamos ver? Que pegadas nos poderíamos atopar, de que animais? Que ti seguro tes xa feito destas cousas. Bueno, a verdade é que un pouco de todo. É importante, pois,
empezar polo básico, ir andando en silencio, escoitar primeiro pois os cantos dos páxaros. Hai moitas guías sonoras que bueno, te podes atopar en internet colgadas online ou podes mercalas. E te permiten xa diferenciar as distintas especies de aves que hai, que son moito máis ricas das que vemos e moitas maiores das que creemos. Igual nunha xornada normal de campo pois podemos detectar ata 40 especies, que xa non está nada mal. E sin ser aves, algunha outra especie que nos podemos atopar aquí no noso entorno? Sí, o sea, sin ir moi lonxe na Serra do Cando, eu mismo xa teño visto gato montés, lobo, raposo, xabarín, corzos con moita sorte porque é unha densidade bastante baixa. E bueno, todo consiste tamén pois en estar quieto nun sitio, parar, escoitar e aprender. E antes de despedirnos, Rubén, algunha outra cousa que che poida que a ti quedar por decir que che interese e que a mí se me escape, porque xa sabes que aquí quen controla do tema eres ti. Bueno, falar tamén ao mellor pa xente que xa está un pouco máis iniciada no tema. Pois recordar un pouco que o avance tecnolóxico pois xa nos dispón pois de outros tipos de señais, de outros tipos de métodos para detectar a fauna, como por exemplo os equipos de fototrampeo, as cámaras de vigilancia, as trampas de huellas, pelos, que bueno, ainda que están máis enfocados para traballos científicos, pois o pode empregar a xente de campo pois cun pouco de cuidado onde se coloquen e con que fin se fan. Pois se te parece, por hoxe molo deixar aquí. Este solamente é un primeiro capítulo, iremos profundizando semana a semana nos hábitos e nas pegadas que deixan os diferentes animais dos que ti nos vas falar. Non sei se xa nos podes adiantar cal será o protagonista da próxima semana. Bueno, poderíamos falar, che comentar o cuco, pero tamén está ben pois falar das andoriñas, os avións e todas estas especies que están chegando agora de África e que creo que nos alegran un pouco e nos traen a noticia da chegada da primavera. E que tamén son dignas de coñecer, claro que sí. Pois falamos a próxima semana, Rubén Portas, moitas gracias. Gracias a vos.